E Lara soñaba con ser propietaria da mellor panadaría de toda a aldea. O seu pequeno posto no bulicioso mercado estaba sempre cheo de cheiros encantadores, pero as súas deliciosas golosinas raramente atraían grandes multitudes. Observaba a outros panadeiros, cuxos postos sempre rebosaban de clientes ansiosos polas súas deslumbrantes tortas coloridas e pastéis complexos. Quizáis teño que cocer como eles, pensou con tristeza, observando a xente admirar creacións altas decoradas con flores comestibles e escintilante brillo. Pasou incontables horas intentando copiar os seus deseños complicados, usando glaseado elegante e salpicaduras brillantes. A pesar de todos os seus esforzos, o seu corazón non estaba verdadeiramente niso, e as súas tortas a miúdo parecían bamboleantes, desordenadas e, francamente, un pouco cansas. Tas non son eu, suspirou unha noite, mirando un bolo de 3 pisos particularmente triste. O vello Leo, un cliente habitual amable e sabio, a miúdo compraba o seu pan integral sinxelo e rústico e sempre parecía notar os seus estados de ánimo. Achegouse ao seu posto cun sorriso suave. Que te preocupa tan profundamente, moza panadeira? Preguntou Leo en voz baixa, os seus ollos brillando de comprensión. E Lara derramou o seu corazón, explicando as súas frustracións. Ese meus bolos elegantes simplemente non son populares, e simplemente non podo facelos parecer tan perfectos como os demais, por moito que o intente. Leo escoitou pacientemente, asentindo lentamente. Pero Lara, preguntou, a súa voz chea de calor, que é o que ti realmente adoras cocer máis, con todo o teu corazón. Pontou a unha cesta do seu pan simple e crocante. Isto, confesou, a receita ancestral da miña avoa para un pan substancioso e honesto. Pero paréceme demasiado sinxelo, demasiado común para unha gran panadaria. O sorriso de Leo ampliouse. A sinxeleza, cando se fai con amor e habilidades xenuínas, nunca é ordinaria, é extraordinaria, aconsellou sabiamente. O teu verdadeiro talento e o teu mellor traballo sempre virando o teu auténtico, do teu propio toque e paixón únicos. E Lara reflexionou sobre as súas palabras durante moito tempo, a verdade delas asentouse profundamente no seu corazón. Decidiu confiar nos seus propios instintos, aínda que iso significase correr un risco. A mañá seguinte, o posto de Lara parecía completamente transformado. Desapareceran todas as tortas elegantes loitadoras e cansas que se obrigara a crear. No seu lugar, amoreados en cestas de bimbio, había pans quentes e dourados do pan rústico da súa avoa, cuxo atractivo aroma enchía o aire fresco da mañá e traía miradas curiosas. Ese transeúntes pararon, un pouco confusos pola exposición sinxela, pero reconfortante. Unha moza, que inicialmente se dirixe a outro posto, pasou, e logo detívose de súpeto, atraída polo irresistible e reconfortante cheiro. Que cheiro tan maravilloso e honesto este? Preguntou, tomando un profundo e apreciativo respiro. É o pan auténtico e caseiro da miña avoa, respondeu Lara, a súa voz máis clara e segra que nas últimas semanas, xa de orgullo recén atopado. A muller comprou un gran pan, e logo volveu inmediatamente por outro, ansiosa por compartilo. Pronto, outros aldeáns, intrigados pola oferta única e a crecente cola, seguiron o exemplo. Gozaron o pan e quedaron absolutamente asombrados polo seu sabor sedable, a súa codia crocante perfecta e a súa textura maravillosamente suave. Isto non é só pan, exclamou un cliente encantado, é un sabor de pura tradición e comodidade xenuína, como un cálido abrazo. E Lara vendeu todos os pans antes do mediodía, unha fazaña notable que nunca sucedera coas súas elaboradas tortas. O seu corazón enchouse dunha inmensa sensación de felicidade e profunda satisfacción, non só polas vendas exitosas, senón pola profunda alegría de ser verdadeiramente ela mesma compartir a súa verdadeira paixón. Deuse conta de que intentar imitar a outros e finxir ser outra persoa só a detivera do seu verdadeiro éxito. O poder da autenticidade significaba abrazar o seu propio estilo de cocción único, a súa paixón arraigada e o seu verdadeiro eu. Iso ensinoulle que a verdadeira autoexpresión e a paixón xenuína crean algo verdadeiramente especial e profundamente significativo, algo que brilla moito máis e dura máis tempo que calquera imitación forzada. Esta lección deulle a Lara a forza para cocer cunha alegría que nunca coñecera, construindo unha panadaria querida enraizada na verdade. Se a viaxe auténtica de Lara te inspirou, subscríbete a Galicia Nepo para máis historias lendarias. Gústame se vas a aplicar esta poderosa lección hoxe, e comenta que historia famosa deberíamos compartir a próxima vez.